A Praza de Galicia de Castro Riberas de Lea reuniu este sábado aos moteros da provincia. Castro sempre tuvo afición ás motos, sempre houve moi bon ambiente de motos. Si é certo que hai uns anos que isto decaeu, como casi todo, entón, bueno, temos que intentar termar desto. Entre uns e outros, malo será que todos os anos non vai habendo un evento de motos en Castro. Eu ando en moto desde que era moi joven, desde os 14 anos, e por suerte pues, podo seguir tendo esta afición e compartindo sobre todo con gente, con amigos e con compañeros e colegas. A razón deste encontro, a presentación do Motor Beach. Isto é unha presentación dun festival chamado Motor Beach, que se fai en Asturias fai 5 anos. É un festival un pouco relacionado coas motos, as motos Café Raid, as motos Scrambler. Unha xornada que comezou cunha ruta turística polo concello. Están facendo ahora mismo unha ruta moteira polos castros de Vilalonga, a cidade das Hormigas, fan un pouco ruta pola comarca. E pola tarde vamos a ter tamén unha gincana. Dimos unha volta por todo el perímetro, e fuimos casi hasta Meira, fuimos todo por aí por el interior, además por carreteras del interior, e ya digo, moi, moi bien, moi bien. Pero ademais do motor, houbo tempo para visitar algunha das tendas, facerse unha tatuaxe ou desfrutar da paisaxe. Temos desde un barbeiro, temos xente que dibuixa con bolígrafo coches antigos, motos antigas, temos postos de artesanía, de plata, hai xente vinculada ao mundo do motor. Isto é unha pasada, porque mira, por aí naturaleza, e por ali bares, e aquí outro bar. E mira que tendas, e musiqueo bon, motos, todo o que mola xunto. E hai quen xuntou dúas paixóns. A idea do xamón da moto, a min gustame moito o xamón e gustame a moto. Entonces pareceme unha combinación perfecta. Ao final as motos foron unha excusa para desfrutar da xornada.